Co terceiro andar pechado e o segundo saturado, o persoal de enfermería da primeira planta do Hospital do Salnés di que non pode máis, falando unha carga de traballo desmesurada e de falta de persoal, o que, segundo din, implica situacións de estrés e frustración. No primeiro andar do centro hai habilitadas 45 camas, aínda que a dirección mantén a dotación de 33. A isto hai que sumarlle a atención aos bebés que acaban de nacer. Llevamos muchos meses soportando cargas de trabajo desmesuradas, por los tipos de pacientes que nos ingresan, con el estrés añadido que supone la presión a lo que se nos somete estos servicios para liberarlos para los pacientes sin pensar que se trata de seres humanos. Es decir, nosotros no trabajamos con jarrones, vale, trabajamos con personas e queremos atenderlas con la máxima calidad posible. Nestes momentos, na primeira planta na que se centralizan as cuestións cirúrxicas, traballan na quenda de mañá 3 enfermeiras, 2 na de tarde e outras 2 na de noite. Aseguran que polo de agora quedarían conformes cun incremento dunha persoa por quenda. Somos el servicio que recibe descarga de reanimación, de urgencias y de partos. Es decir, todos los pacientes que se operan por la mañana suben generalmente por la tarde. Todos los pacientes que ingresan por urgencias, los quirúrgicos, vienen por nosotros. Las mamás de partos vienen por nosotros. Y los programados del día siguiente que se van a operar también nos vienen a nosotros porque somos la planta quirúrgica. Ante esta situación, o persoal de enfermería tentou manter unha xuntanza coa xerencia do centro, aínda que sen éxito polo de agora. Se atenderon as súas queixas na xunta de persoal do hospital. Entenden que esta situación deriva dun problema aínda máis grande, que o peche estival do terceiro andar continúa vixente aínda a día de hoxe. Vemos que hai necesidades e la planta continúa sin abrirse. Y esto ya va siendo inasumible. Estamos a 7 de noviembre y no puede ser que continúe la planta cerrada. E lamentan que nesa terceira planta haxe unha boa infraestructura que podería dar resposta, por exemplo, ás necesidades das persoas ingresadas en coidados paliativos. O mesmo ocorre, segundo din, coas habitacións específicas para illamentos. Segundo apuntan, hai espazos dese tipo perfectamente equipados no terceiro andar que arestora carecen de uso por unha decisión que eles, segundo din, non comprenden.